Está miña querida Pili, ven para acá, Moi Pili, boa tarde a todos, como estamos? Que te parece esta festa mexicana que bueno, montamos, que mellor maneira de empezar, Rocío, por favor, que bonito. Non se merece outra cousa a nosa gran Rocío Dúrcal, da que os imos a falar con familiares, con amigos íntimos como José Manuel Parada, que ímolo a ter hoxe aquí no plató de Xuntos. ¡Qué luxazo! E luxo tamén que a nosa Pili Pampín se vai a arrancar por Rocío Dúrcal. Tamén hoxe vou a cantar por Rocío Dúrcal. E por favor estean moi atentos, que están aí as navidades, que vou a regalar cartiños toda a tarde. Temos o sorteo do xamón, Garbanciña xa está por aí. O máis e o menos, temos unha tarde repleta de moitísimas cousas. Mirade. Parada, vendida Xuntos. Bravo. ¡Qué alegría! Amor, Una alegría volver a veros benvido. a las dos, porque sodes, iba a decir bellas, non queda ben, bellas amigas. Ai, empezamos bellas. ben. Que ti queiras. José Manuel, e ademais, que importante ter un bo nome artístico. Mira, Pili, o teu, Pili Pampín. Pili Pampín. Non sei Bueno, cal foi a perdón, túa historia. perdón. Apellido. Pero segundo a nome. nosa Pero non fales de apellido, que aquí hoxe ganamos os Parada, Ai, bueno, que ela vale. tamén é Parada. De verdade, Os somos maioría, hoxe somos maioría. Pero fago Pampín por dos. Mira, precisamente... Tú estás moi desmadrada en Galicia. Ai, En Madrid, non sei en Madrid por estaba que moi controladiña. Non ¿eh? sei por que o dices. Moito informativo, pero chegas a Pero Galicia aquí, e volvete Alejandro, tola. sácame a bailar. Xa sabes como somos os de Ponferrada, Parada, Sí, co baile. tamén. Ai, desde Ponferrada está a miña mai, o meu irmão vendo Pois damos o un bico. programa. Pois un bico, Ademais de amiga, foi a primeira madriña que tuvo cine de barrio. Ai, que bonito. A primeira madriña. Era a miña veciña. Éramos veciños. Había ese trato. Antes os veciños eran como a familia, non? Sí, de verdad. Eso perdeuse un pouquiño. Porque cada un vai ao seu, Sí, Parada. pero antes non. Antes. Mira que bonita foto. Aí tenemos Ay, con mira que ela. guapo. É Qué de parella, de qué feito, parella. José Manuel, antes, cando estábamos... Es que ela é Parada, é que non presume nada de Por si eso. acaso non quedou claro... Que gañas tiña de que chegase este momento, porque a nosa gran Pili Pampín Ay, por favor. vai nos facer hoxe un regalo Claro que sí, maravilloso encantada. que arrancarse por Rocío Dúrcal Ole. para cantar un dos seus temazos, Amor Eterno, Pili Pampín. Tú eres la tristeza y de mis ojos que lloran en silencio por tu amor. Me miro en el espejo y vio mi rostro, el tiempo que sufrimos por tu adiós. Obligo a que te olvide el pensamiento, pues siempre estoy pensando en el ayer. Prefiero estar dormida que despierta, de tanto que me duele que no estés. Como quisiera que tú vivieras, que tus ojitos jamás se hubieran cerrado nunca y estar mirándonos, amor eterno, inolvidable. Tarde o temprano estaré contigo para seguir amándonos. Muchísimas gracias. Gracias. Bravísima Gracias. nosa Pili, que non hai reto ni canción que se lle resista, Qué nosa Pili bonita Pampín. canción. Qué bonita que contabas unha anécdota moi chula Sí. desta canción, José Manuel. Ponme moi triste recordar con esta canción Amor Eterno despedimos a Rocío Dúrcal no tanatorio. Chegou unha
un grupo de mexicanos, de mariachi, un mariachi, cantaron Amor Eterno, Sí. todos choramos da emoción, Non me extraña. e xa despedimos todos a Rocío Dúrcal. É unha canción moi especial, bonita. preciosa. Hermosa. Cantáchela moi bonito. Moitas gracias. moi bonito. O tren que me leva pola beira do miño, me leva polo meu camiño. Claro, non, se quero traballar na televisión, teño que prepararme. Estudiou Foi á periodismo, universidade, ¿no? estudiou periodismo. Eu dixenlle, o día que termines a carreira, se eu estou en condicións, doute traballo na televisión. E debutamos, bueno, despois de facer o programa que eu presentaba con nada máis e nada menos que Isabel Pantoja, veu ela a sustituíla. Eso non lle hubiera importado a Pili Pampín tampouco, verdad? E incluso a nostra Ana Quiro, que sempre Pois de decía, Manolo Escobar. recorda ahora con Foi toda moito unha vida cariño. A vida, Toda claro, unha que ao vida. final lembras... Bueno, por certo... Que non te sabes esa canción. Sopa de amor. Señor, sopa de amor. A ver... Pregunta rápido aos dous, que antes o pensaba tamén Pili, José Manuel. Credes que Rocío foi suficientemente recoñecida aquí en España? É dicir, Non. que a valoraban máis en México Sí, que aquí? sí. De Moito máis verdade? valorada la que Sí? aquí. Tedes esa sensación? Sí. Sí. E cando morreu, En México que era menos que señora. un homenaxe, sí. en En México era condicións. señora. Aquí credes que non se lle deu o valor que podía ter? Douse o valor, pero non tanto como en México. No corazón dos españoles está Sí, Rocío sí, Dúrcal. totalmente. Pero as autoridades, non. Ela sempre foi, a casa de discos de Rocío era a casa de discos Ariola. Ela pertenecía a Ariola México. Cando facía un disco novo, que sempre me chamaba, poñemos unha película en cine de barrio, tal, e recordamos cousas. Eu tiña que pedir as cancións a México. A México. Non Fíjate. estaba en España. Ela estuvo... Erce, querías preguntarlle algo a Pili, decíasme. Sí, iba a preguntar que si, bueno, estamos falando non dese cambio que tuvo que ter Rocío Dúrcal en México, ti, Pili, como verías eso de ter que ir a outro país para reinventar a túa música? Pois mira, eu levaría un pouco mal. Dígoche por qué, porque son tan murriñenta, Claro, que aos é 8 verdad. días estaría de volta. Pero, bueno, podo dar grazas a Deus que as cousas aquí vanme moi ben. E mira, non tuven que emigrar, non? Pero sí vou a emigración a ver a todos os nosos paisanos todos os anos que están fora, sea Argentina, México, o ano pasado fun a Liechtenstein, a Queens, a Nueva York, e iso é maravilloso. Claro que sí. Prefiero ir así, de visita. Futuro en Pili, Australia. recordamos. En Australia, Dúrcal. ti triunfarías e así estaríamos longe. Como os pingüinos. Pero eu recordo Australia, cando os canguros. nos conocimos... Serán canguros, perdón. Cando nos conocimos a Pili Pampín e eu... Eres maravillosa, Pili. Non iba con doble intención, Se vou querer longe, por Non Dios. iba con doble intención, non, eu son bueniña, Pili, perdón, os cando nos conocimos tú e eu, Sí. viñeche e dixécheme, Parada, quérote moito, admírote moito, pero a envidia que me dá é que conociches a Rocío Dúrcal e a Rocío Jurado e a Pantoja. Sí, sí, É que Parada codeouse aquí co todo o estrelato do De eso país. podo presumir, de haber É unha traballado maravilla. Con Eso, millones, que con se quiten millones. o bailao, Parada. Pois por que non, verdade? 5 menos 10 da tarde, preparados xa para escoitar esas historias que seguro nos van a emocionar, persoas que queren darlle un xiro de 180 grados a súa vida comenzando por un cambio de imaxe, só unha delas vai poder optar a él, a persoa coa historia que máis conmova o noso xurado que xa está aquí colocado, coa nosa Pili Pampín, José Manuel Parada e María, que é a nosa estilista de hoxe. Un aplauso, porque María vai ser a artífice dese cambio de imaxe. Preparados para escoitar as historias que nos teñen que contar? Pois veña, xa sabedes que teñen 90 segundos para explicarnos por que merecen ser eles ou elas os merecedores dese cambio. Así que imos a recibir o noso primeiro candidato, que se chama Cándido. Un aplauso. Contador, que tempo. Hola, moi boas. Eu chamome Cándido, veño dende Vigo. O motivo de vir aquí non é outro que non vai ser pedir un cambio de imaxen para min. Trouxen a miña nai ao público e
ela non sabe nada, ela pensa que vou pedir eu o cambio para min, en realidade o cambio é para ela. Últimamente leva un pouco baixa de moral, eu creía que traendo a un programa intentaríamos darlle un alivio e que sirva de punto de inflexión para subir os ánimos, se ela está contenta, os que estamos alrededor dela, vainos a ir moito mellor. Pero bueno, estou flipando. Por favor, ven aquí. Por favor, benvida. Me acompaña. Moitas gracias, Santi. Bueno, madre mía, pero qué sorpresa, ¿no? Ya, pero yo creo que no me hace falta cambio. Bueno, un besote preciosa, pero ven para aquí conmigo. Un aplauso. Pero bueno. ¿Qué lle dicimos ao rapaz? No, que no. O chegar a casa xa me O sea, tú non tiñas nin idea. Ay, pero qué sorpresa máis chula, ¿no? Bueno, sí. Sí. Bueno, o sea, que ti querías darlle este agasallo a tu nai, ¿no? De, pues, ¿por qué no? ¿No? Unha oportunidade así de... Yo es que creo que ya esto ya no tiene arreglo. ¿Cómo que no, María? ¿Qué opinas? A nosa estilista. María, no te juegues la carrera, dale para... Teño moita materia prima para facer, ti déixate facer, si eres escollida, porque vas quedar maravillosa. Qué bueno, pero a ver, en que punto da tua vida estás para que o teu fillo diga quero que a miña nai veña aos asuntos a facer este cambio? Yo qué sé. ¿Será porque la hija no distingue al abuelo de la abuela? ¿Será por el bigote? Yo qué sé. La niña le pregunta por los dinosaurios cuando mira para mí. Yo qué sé. Es un poco exagerada, Pili? O sea, Sí. está estupenda. No. Sí. Pero que está ben, ¿no? Así unha sorpresa, un cambio de look, un novo aire, ¿no? Sí. Para ¿Me vernos dejas como a Luli Pampín? ¿Cómo? Me dejas como a... Pili. Digo, que lo cambiaron. Bueno, ¿y ti cómo te imaginas un cambio para tu nai? ¿Qué te apetece? No sé, ¿cómo te apetece vela? Con minifalda. Eu cambiaría un pouco o peiteado. O peiteado. Sí. Bueno, aquí María vai collendo ideas. Sí. A ti gustaríache ou non, sinceramente, optar a este cambio de imaxe? Ser Hombre. unha das será escollida do xurado? Ya que estoy pasando este apuro, sí. Claro, hombre, esa actitude. É que esa é a actitude. Claro que sí. Pois nada, pois moitísima sorte. Vale, Que che parece? gracias. Vou te invitar a que dade vos os dous se os parece por aí. Vale. Imos a seguir escoitando as historias. Vale. E o xurado decide. Vale, que voy para allí conmigo. Sí, poñeos os dous aí, se vos parece. E un aplauso porque encantan a mí estas encerronas. E con este aplauso recibimos tamén o noso seguinte concursante, que se chama Maribel. Adiante. ¿Qué tal, Maribel? Moi ben. Vamos a poñer o contador de Cambiamos Xuntos en marcha. Tempo. Ola, moi boas tardes, eu son Maribel, veño dende a Coruña e o motivo polo que estou aquí a presentarme a este Cambiamos Xuntos é pola falta de confianza en min mesma, a facer un cambio, a se me quedará ben, mal. O que quero é soltar este moño e lucir unha espléndida melena que teño, ou incluso se a melena non queda ben, cortar a melena. Empezar un cambio radical para sentirme ben, mellor, máis guapa, máis alta non porque non se pode, pero si máis sexy. Ese é un dos varios motivos polos que estou aquí. E que te impide facer ese cambio que dis de soltarme o moño e... A falta de confianza en mí mesma para facelo. Quedarame ben, quedarame mal. Pero ti eres moi nova, Maribel, para pensar desa maneira, non? Sí, pero non me atrevo. Non te atreves. O máis cómodo por comodidade é eso, o primeiro que pillas, o moño atado aí, é o máis cómodo. Que importante, José Manuel, a imaxe é que non é unha cousa frívola, que importante tamén que un se sinta coa súa imaxe ben para proxectar esa seguridade, se encontre non? ben consigo mesmo. Eso non é fácil de lograr. Cos anos vaise conseguindo, non?
ela é moi xoven, pero esta tarde pode ser a súa oportunidade. Claro. María, ¿no? É que ademais esta sección pareceme maravillosa para que a xente se anime a chamar, porque podemos, para iso estamos, para axudalos, para dar un cambio. Porque ás veces non se atreven ou nunca tuveron ese asesoramento. Eu vexo na peluquería todos os días que cando a xente sale guapa, pois ten outra autoestima, outra forza. Por iso que hai que arreglarse, hai que mimarse e deixar un tempiño para un. Claro que sí, qué boa mensaxe. Eu entendo a rapaciña, porque eu últimamente tiña a cousa de quero poñerme o pelo blanco, e non me atrevo. Claro. Non me atrevo. Pois hai que atreverse. E se non Pois, queda José ben, Manuel, non sei queda que, ben, se eu cambia. estou Pode ser o teu contigo. concurso. Mañá ¿Quieres que presento te o meu. cambiemos los programas, Venga. José Pois Manuel? non estaría mal, non estaría mal. Ahí queda esa Coller petición. seguridade en Galicia, na miña terra, onde eu nacín. Pois non, Boas non. tardes. É un traballo Anotamos, largo, Boas tardes. Bueno, a que Garbanciña. falta, a que faltaba ahora. Moi José boas Manuel. tardes, Garabanciña. Estou te escoitando. Anda. É Garbanciña, Non, se te non presentaremos. coñeces a Non Garabanciña. conozco a Garbanciña. Ai, non nin falta que che fai. Ai, Si che gustaría ter o pelo blanco, Sí, aquí os deseos son órdenes. pois mo pelo blanco. Garabanciña, que xenerosa te ves cos invitados, non? Non teño nada máis que decir, gracias. Adiós. É rápida e concisa, A Compili e Garbanciña non perdo tempo. Compili e conmigo non é tan amable, verdad? A mí non me traga. Bueno, aí deixamos esa petición de parada. Bueno, moitísimas gracias por vir a contarnos esa historia. Pasa aí cos demais concursantes. A ver quen ten a sorte esta tarde de optar a ese cambio. Queda unha persoa, verdade, que quere optar a ser esa persoa que faga o cambio de look. Ela chamase Mari Presas e imos a darlle un forte aplauso. Adiante. Que tal, Mari? Imos a por o contador para o tempo comeza xa. Mari, contanos. Bueno, pues eu son Mari, veño de Silleda e veño a cámbiame porque necesito un cambio físico para recuperar a que era, porque hai 5 meses que tuve un accidente de coche e de feito estou aquí de milagro, estou viva de milagro e desde entonces estou bastante de baixón. Aparte, iba a cumplir un soño pues dalía unha semana que iba a ir a Luar a ver a Raúl e vino desde a cama en vez de estar con ela no plato. Pero cando foi ese En accidente? junio, o 30 de No junio. mes de suño. Sí, rompín a pelvis e de feito estou de milagro aquí. Que me dices, Sí. Vaya, e que como foron estos meses? Porque imagino que é unha convalecencia complicada. Moi complicado. Estuve en como 2 meses máis ou menos en muletas. Me axudou moito o feito de estar metíame cas muletas na piscina e a facer movimentos porque eu quería volver a camiñar, porque prácticamente non camiñaba. Un dolor a primeira semana sin poderme mover da cama, unha semana prácticamente sin peinarme porque era incapaz de estar sentada. E ti, Mary, ibas camiño de Luar? No, iba a camiño da escuela e dalía unha semana iba a ir a Luar. E Por querías... que queres o cambio, Mari? Porque necesito un cambio físico para volver a ser eu. Cando fala de Raúl, É porque estabas ilusionada quen por é ir a Raúl? Luar. O cantante, Raúl o cantante. Claro, Raúl viña a cantar a Luar e eu tiña pues entradas. Claro, falas de Raúl como si... Bueno, Raúl. Tempo, bueno. Seguimos en riguroso directo aquí na Televisión de Galicia. Estamos nun deses momentos emocionantes da tarde porque xa escoitamos as 3 historias das 3 persoas que queren optar a ese cambio de look. Eles son Pastora, que veu engañada, imos ver dicilo así, polo seu fillo que quiso facerlle este agasallo, a súa mai, por Mari e por Maribel. Unha chegar a casa hoxe. Unha das 3 optará ese cambio de look, pero... No, creo que sí lle gustou, no fondo sí lle gustou. Bueno, pero que antes da publicidade, Mari estábanos contando, bueno, pues esa historia, ese accidente que tivo, pois nun momento, a ver, os accidentes nunca veñen nun momento oportuno, sempre temos algo, sempre ocorre tal. A ti pasouche que estabas, bueno, pois que tiñas ganas de ir a Luar, de ver en directo, nos contabas a Raúl, creo, e non puideches cumplir o teu sono. Bueno, pois como sabes que aquí en Xuntos gústanos as sorpresas, gústanos a emoción e a alegría. 5 e 6 da tarde, Mari, mira,
xusto a quen temos hoxe de invitado aquí en Xuntos. Benvido! A túa fan! O gran Raúl! Pero qué maravilla, qué alegría terte aquí. Bueno, Mari, ven aquí. Un gustazo para mí. Que está aquí chorando, Mari. No me extraña, claro. Sorpresas de tarde, un sábado, así de repente tú estabas en tu casa y he dicho, vamos aquí al programa juntos, y de repente pues me han traído solo para verte a ti. Ay, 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 ay. Cuéntanos, ¿cómo estás? Mari está desbordada ahora mismo de emocións. Xa non quere cambio. Ela xa non quere Xa está. Ela xa está surado, xa tedes unha deliberación menos. Bueno, que los cambios también vienen bien, ¿eh? O sea, una sorpresa se agradece, pero un cambio, pues oye, pues también te vas a tu casa con una alegría. Bueno, Mari, ¿qué sentes tendo aquí a Raúl? Felicidad total ahora mismo. O admiras moito? Desde nena. Tendría 10 años cuando empezó él y empecé a seguirlo. Buah. Es que lo dice así, nos hace mayores de repente. O sea, no, desde nena, desde... No, tú Pois, que hace 4 días. Dígoche unha cousa, Mari, con cambios en cambio, tens que estar pendente do programa ti e toda Galicia, porque Raúl en breve vai nos cantar e ímolo ter aquí na mesa de Xuntos. Así que nada, de momento te quedas coa sorpresa aquí con noso gran Raúl, que moitísimas gracias por vir a sorprender a Mari. Enseguida escoitamoste cantar. Guai, grande. Bueno, e con este subidón... Rocío, a sorpresa foi para min tamén. Porque eu encontreime con Raúl e pensei que viña a falar de Rocío Dúrcal, porque pasoume como Campilipampín cando conocín o Raúl, que estaba empezando. Dice, eu o que máis admiro de ti é que eras amigo de Rocío Dúrcal. Es admirador de Rocío Dúrcal, tremendo, tremendo. E díxome, non veño por Rocío Dúrcal, non podo falar, é unha sorpresa. Así que a sorpresa leveime na eu. Logo seguro que nos conta moitas historias. Raúl é un dos grandes artistas que temos no noso país, que a verdad fainos moitísima ilusión terose en Xuntos. E agora sí, 5:08 da tarde, pois tedes que tomar a decisión. Escoitamos as 3 historias. A verdade é que as 3 pois de novo merecen. Pili, José Manuel, María, que imos facer? Aquí a nosa estilista maravillosa que temos esta tarde. Eu creo que, bueno, as 3 o merecen, por suposto, moitísimo. Teñen uns pelos preciosos que, bueno, me encantaría meter man en cada un deles, pero temos que escoller un solo, non? Sí? Hoxe un solo, non? A última xa está contenta. Está feliz, porque xa le dou alegría da tarde. Non quere cambiar. A última está ben. Vale, quedan nos dúas. Que facemos? Tú descartada. Tú xa descartada de momento, pero pode vir outro sábado, outro domingo, non pasa nada. A do medio están máis ou menos. Un cambio moi grande non lle vexo yo a ver, podría facer unha donación de pelo, porque ten unha coleta, hoxe en día dona o pelo 30 centímetros, sería unha boa donación, un bo detalle, pero eu, se vos me apoyades, a min gustaríame moito facerllo a Pastora. ¡Pastora! Porque... Pero eu quero decir unha cousa. A ver. Mari, ti que faz mañán? Xa temporada pola mañán? Eu quería che facer un cambio mañá, pero se xa estás ocupada... Pero si o faz mañá, veño mañá. Pois mañá vemos que no programa. Mari tamén, xa está. Eu quero dicir unha cousa máis que antes pasou un pouco desapercibida. José Manuel Parada, dixeches antes que ti estarías disposto a facer un cambio de imaxe aquí en Xuntos? Eu por Galicia fago todo. Eu por Galicia... Levo un ano dándolle voltas. Levo un ano. Pois hai que facelo. Cando se ten tantas ganas hai que facelo. De que a mañá fago? Mañá descubrimos o novo Parada. Mañá descubrimos o novo Parada. Escoitaste a Pili, non? Mañá en directo. La gata bajo la lluvia, do disco Confidencias, fala dun... É que a mí esta canción personalmente me chegou un pouco porque fala de cando lle deixan algún, e a mí me lembra cando Pili Pampín me deixou. Eu agora xa estou ben. Xa sei que ela está moi ben co seu marido, pero o día que me deixaches me sentí
como un gato espanzurrado y mollado. Puseches na ducha Como a de meu cantar. ser unos somos que ni me acordo. Gata bajo la lluvia. Ahí te criaches a base de botillos. Sí, bombotillo, bombotillo. Ay, qué rico, Qué por rico está favor, botillo. qué rico. Ahora que vengo frío. Eso perdicheste. Por qué? O botillo, por deixarme. Que non estás atenta ao programa. Pero non che poden mandar algúns igual. No, Sabes no, que no, te no, quero no. igual. Bueno, agora Ainda con oso non pudo ser. A Sara Lojo dende Ourense, moitas gracias por recordarnos esta canción. Qué bonito, Que non é nada fácil cantar esta No, canción, es muy difícil, Moi difícil. muy difícil. Y unha canción tan bonita. ¡Qué bonita! Bravísima, Ana. Qué ben, qué bonito, qué meritazo, ¿eh? Le Porque falta aquí- un poquito para los 18 Sí. años todavía, ¿eh? Ay, qué bonito, ¿eh? Non lembraba eu, Pili, esta actuación dos dous, Fermosísima, sí, sí, sí. Como E maridan ademais aí en esas galego, que voces. ben pronunciado, que Sí. a mí encantoume. Qué Tivo un bo bonito. mestre. Qué bonita esa actuación, non a lembraba eu. Bueno, Sí, que cantara tamén con Paloma San Basilio, tamén maravilloso en galego. non abandonamos a esperanza de que Juan chame, verdad, Pili? Sí, Juan, chámanos, por favor. Chama xuntos, Juan. A ver, Me nace del corazón gústame moito, pero a miña favorita é unha gran olvidada que é Nostalxias. Sen dúbida. Se non a coñecen, búsquena. Sí. Precioso. E ademais, bueno, eu non sei, perdón, Pili, tú sábela. Un cachiño. Sabe todas, él Ai, las sabe todas. E se me arrimo ele, podemos la cantar en Claro. ¿sí? Ah, que ven, sí. Ahora. Sí, sí, además eu non la coñezo. Valientes. Pili, vamos a improvisar. A ver, amor. Guau, guau, guau. Tienes micro, ¿no? Sí, sí, sí. Escóitasenos, non? A ver, empeza ti. Ay, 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 ay. Nostalgias de escuchar tu risa loca y sentir junto a mi boca como un fuego su respiración. Angustia de sentirme abandonada y pensar que otro a su lado pronto, pronto me hablará de amor. Hermano, yo no quiero rebajarme ni pedirle, ni llorarle, ni decirle que no puedo más vivir. Bajo mi triste soledad veré callar las rosas nuevas de mi juventud. Pero bueno. Bueno. Acabo de cumplir el gusto de cantar en directo con Pili. Por favor, Tamara. Qué Gracias. regalazo, Qué bonito. rapazas. Moitas gracias. Bueno, gracias a vos. Qué bonito agasallo. Tamara Pérez, moitas gracias. Gracias. Vemos Gracias, un bonita. ratiño. Bravo. Bravísima Adriana Vigo, que temos que recordar que foi a nosa primeira gañadora do noso Xuntos Quero Ser Artista. Adriana que Adriana que está pelexando, non, para a gran final de Xuntos, Adriana. ¿Estás contenta? Sí. Que Adriana, que en breve vemosте para ver se optamos aí a gañar os Xuntos Quero Ser Artista. Vale. Estás preparada para a final? Sí. Bueno, sabemos preparadísima. Cantos anos tes, perdoa? 9. Va. Que arte, ¿eh? A miña vida é un fracaso. Pues imagínate cuando llegue a mi edad la muchacha, si ahora Ay, canta así gracias, con Adriana. 9. Están gracias. ¡Qué maravilla! Non cesas tan duro contigo, Alejandro. Sí, ten unha voz Pero esta moi... voz non é súa sí, cando... sí, sí. Bueno, creo que os tres que estamos Sí, aí... estábamos- No, Sí, eu lembro a mí que puxome xa nos pelos de deixou, punta. verdad, Pili, Unha moi pasada. impresionados no Sí, sí, talento. unha- Bueno, que seguindo falando de Rocío Dúrcal, antes dicían para de Pili Pampín, non somos de todo conscientes no país, Denís, da figura mundial, do icono global que foi esta muller. É que estamos falando da muller que máis discos vendeu despois de Julio Iglesias e Enrique Iglesias e non sei Pili como está, pero tal. Por o camiño vai. Por aí vai, pero bueno. Sí. Vendeu máis de 40 millóns de discos. Que bonito, a mí é que déixame sen palabras esta muller, Pili. Oi, que bonito. Nico, Tania, noraboa. Noraboa. Irás la gata bajo la Bajo lluvia. la lluvia. Qué claro. bonito. Sí, sí, era un tema que me parecía súper bonito para hacerlo solo piano y voz, como Un lo acaba de trocito hacer a capela. nuestra Claro, compañera. Raúl, otro
Rosita A ver, Capela. Pero es que después de Tamara, Tú esto lo es haces a un tu reto, estilo, a tu ¿eh? manera. Aquí, que sin hilo, de esos que ten aí Pili, era, tiñas que meditar, verdad, Pili, esa compra, porque non eran baratos, pues tiña que decidir a ver en que invertía os cartos, Eu ¿no? fui a partir dun disco, sempre o dixen, a partir do disco de Marinero de Luces, de Isabel Pantoja, quedou máis rayado que non te podes ni imaginar. Sí, eu daquela, cando tiña, eu quero ser artista como esta muller. Claro. Consumidores, porque estamos camiñando cara ao Nadal e cal é o rei das mesas? O marisco. Pili se está comprando cousiñas. Pili, como vai esa compra? Sí, pero xa tonas comendo. Non pode ser que veña despois a familia e me quede pouco. Pili xa está a tope. Pois... Quiero ser artista, juntos, o protagonista. Con peles farrapos, con tardes en trapos, desde la sonesta que fue suspirar. Juntos, quiero ser famoso, juntos, ser lo más hermoso. Firmar talonario sobre este escenario, pisar a diario alfombras de rosas. Juntos, por favor, compréndeme, quiero ser artista. ¡Vámonos! Listos, preparados para outro fin de semana máis. Comezaron os asuntos Quero ser artista cando estamos ás portas case da gran final e os ademais cun xurado. Pero que xurado, por favor, menudo luso. Mirade aí. Pili Pampín, presidenta do xurado, pero que Mira que xurado. maravillosa acompañantes teño hoxe, Rocío. Millor imposible. Millor imposible. Mellor imposible. É verdade que Raúl e José Manuel Parada van a estar máis tranquilos porque vos non tedes que mollarvos, que votar o noso xurado sí, pero seguro que lle dades aí conselliños. Seguro que nos aconsellan moi ben. Seguro. De tips, Segurísimo. porque o nivel está subindo moitísimo. Un luxazo. Moitísimo, porque efectivamente imos a empezar a dar pasos nosos concursantes, que unha primeira impresión rápida, rapaces, que xente máis variopinta de novo temos hoxe, non? Impresionante. A min gústame. Sí. Que haxa varias disciplinas, ver Un un pouquiño de plantel aí todo. como moi variado, Claro. vía por aí, sí, unhas rapazas como de gimnasia, tal. Moi curioso, moi curioso. A ver a quen temos esta tarde por aquí. De momento, imos a empezar con dúas persoas, os nosos dous primeiros concursantes, que se chaman Nerea e Miguel, e creo que veñen a bailar. Un aplauso. Que tal? Benvidos. Nerea, Miguel, poñedos por aquí para que o xurado vos vesa ben. Aquí. Ai, genial. Bueno, tal? que look Moi máis boas. chulo teñen tamén, non? Virán facer algún baile en galego tradicional, pode ser? Que nos veñen a facer eso? Ah, bueno. De Estados Unidos. Ah, De vale, Estados vale. Unidos. De Estados Unidos, de Harlem. Anda. Concretamente Nueva nació York. allí, de Nueva York. Nueva York, sí. Qué bonito. Ai, esos bailes como os de West Side Story, algo así. Un Un poco a eso. Anos 30. Años 20, 30, 40. Qué guai. Qué chulo, qué guai. curiosidade. Creo que nos asomemos en primeiro lugar a un rincón do Platón de agora mesmo se está terminando, case culminando ese cambio de look. Madre mía, Pili, bota unha ollada. Pastora, que lle están a facer? Esto... É que lle están facendo? Home, a ver. Sí. A nosa María está aí traballando nese cambio de look. Parece que está na luna. Hai un galego na luna. Ai, mirade. Claro, vedes que ela non ten espello, ela non se está vendo. Ai. Veu aquí enganada polo seu fillo que temos aquí en plato, que lle quería dar unha sorpresa. E, por certo, por se antes non nos coitaron ben, que José Manuel Parada, mañá que estará de novo con nos en xuntos, díxonos que lle apetece facer un cambio de look. Que Bravo. Onde te ves meter? Mañá estoy Mañá- cheo de aluminio por todas partes. O que che vamos facer mañá, Parada, desesando estou. Pero de momento, imos a comezar a ver os nosos concursantes de hoxe. Xa temos preparados a Nerea e a Miguel, que nos van a levar a Nueva York co baile. Adiante, un aplauso.
clandestino de esos de Nueva York, estaba ¿no? ahora con faldas y a lo loco, Carolina. De verdad, sí. Tal cual. Podes pedirvos un favor? Tendes un paso faciliño porque eu gustaría beber a Tania máis a Rubén. Pero mira que son complexos, A ver. Pili sempre liando, Encántame porque les sempre tan dispostos. Faciliño, sen pasarse, a ver. Ai, que chulo. Ven pa aquí, meu rei. Primeiro imos ver como fan os chavales, a ver, dalle. A ver, Nerea e Miguel, a ver se nos... Muy bien. No, a ver, cólleme. Eu quero aprender a como levanta esa chavala. Ai, que bacana, pasa, Dios mío. Home, así nunca se me ve as barajas. Cólleme así. Claro que esto... Se le vio todo. Bravo, Tania, Rubén. Vale, mañán buscaré Claro, yo un... é que esto levará... Vide por aquí, Sinto vos rapaces. decir que non pasades de fase. No, normal. É moi complicado. É que esto entendo que levará moito ensayo detrás, non? Bastante. E por que vos interesaron estos ritmos así, este swing, este... Parécenos un baile único, é un baile afroamericano e parécenos que ten unha maxia especial e por iso estamos comprometidos con él, con dalo a coñecer e mellorar. Porque vos vivíades ala? Estuvestes Yo fora? viví en Estados Unidos Claro. 3 meses, 4. Y bueno, lo empecé a aprender en Málaga, donde vivía también. Vino Miguel. Él é ahí de vi. Málaga, Sí. son de Vigo. Eu estive vivindo en Málaga e ali nos coñecimos. Raúl, que che pareceu este baile? Bueno, es que ya desde el momento en que han entrado en plató, con los looks maravillosos, con los cuellos de esa camisa que llegan hasta aquí, es espectacular. Pero sobre todo lo que más me encanta es la actitud. O sea, es un baile que tiene mucha actitud, una actitud muy positiva, muy buen rollo y además lo transmitíais. Sí, Genial. un baile afroamericano que representaba un consuelo social a todas las barbaridades que se estaban viviendo, la Segunda Guerra Mundial y todo. Y bueno, las personas bailaban para disfrutar. O poder da música, o poder do baile, do arte. Nerea, moitísimas gracias, moita sorte. A ver que pasa hoxe, porque está a cousa moi complicada. Dar a benvida en xuntos hoxe a Loreto Teto. Porque este é o tercer xeito do que imos ver ao noso concursante. Hoxe non de cambiamos xuntos. Mira, Pili está ca boca aberta. Me encanta o vestido. Pili está ca boca aberta. Non sei se me gusta máis o vestido ou a nariz. Porque a nariz gústame muchísimo, Hola. Antes muerta que sencilla. Pues nada, la presto xa despois se queres. Vemos a Loreto Teto, porque eu estou desexando, xa. Eu estou desexando, veña, Loreto, estou desexando ver o que faz esta tarde. O escenario teu. Adiante. Un aplauso, por favor. ¡Ay, señor, llévame pronto! Está de moda en las ciudades venir al campo, veranear en casas rurales. Ellos nos dicen que nos envidian, que ese silencio y ese sosiego es una delicia. Y a mí me sale pronto, no sé pues ser más tonto. Que se vengan al campo, que les damos trabajo, porque esto es rústico. Y me solté el cabello, me vestí de reina, me puse tacones, me pinté y era bella y casi luchaba. Como una ola, tu amor llegó a mi vida, como una ola de fuerza y de caricia, de espuma blanca y rumor de caracola, como una ola, y yo quedé prendida a tu tormenta, perdí el timón sin darme apenas cuenta, como una ola, tu
unha cousa, siguen as músicas, sigue quitándose cousas Loreto Teto, e eu non sei onde imos rematar. Pois véndose yo teto. Ven para aquí, que se te besa ben bueno. Pili, é que estas cosas en palabras. Pili non se recupera. Mi vida. Mira, que é iso que levas ao redor? Un faxín. Un corsé ao revés. Ai, por iso a mí non me... Pili, ti este que vestir así. Pili, non sabes das cousas modernas, No, teño que poñer ben. Pili, non te animas un look así mañá? Sí. Non cambies, Aloni. José Manuel, ¿qué opinas? Mira que he visto cosas. He visto de todo. Pero oye, tengo que venir aquí a Galicia para acabar de rematar lo que veo. Oye, qué completo, qué completo. Y aún quedan cosas para quitarse. Y no le falta ni un solo brillo, no se nos da cuenta. Por brillo que no sea. Loreto, ti, como as que van á luna, te lo pusiste todo hoy. Todos los anillos, todas las joyas, todo el ajuar, pues échelo todo hoxe. Para relucir a ocasión, valeo. Claro que sí. Mira unha cousa, Loreto, ti si vamos ao programa a echar máis luz. Máis roupa, quero decir. Sí. Yo le voy a pedir algo para el programa de mañana. A ver. Algo que me vaya a mí para el programa de mañana. Muy bien. No, para ponérmelo yo. Algo prestado. Vale. Prestado que tenga para ponerme yo mañana en el programa. Con el cambio de imagen. Las perlas se llevan mucho últimamente, tanto en chicos como en chicas. Lo de las perlas está bien. No sé si de ese tamaño, pero las perlas... A mí me gustan los tamaños grandes. Mejor grandes que pequeños. Grande ande ou non ande, sempre. Claro, eso... Mellor que sobre que falte. Sabiduría popular. Bueno, 7:03 da tarde, Loreto Teto, que nos deixou de novo aquí coa boca aberta. E moita sorte nesta semifinal e vai detrás do escenario porque creo que Gustavo, teu marido, está por ali atrás esperando. ¡Qué pasada! Bueno, qué momento. Pili segue sen palabras. E parada tamén. Está no nadada. Pili está... Mirada de parada tamén. Aquí temos de todo. Aquí un modelo de ya hai saber que ten traer aquí uns regueifeiros moi novos. Ele chamanse Rosalía e Brais, estamos desesando velos en acción. Un aplauso. ¿Qué tal? Pásade por aquí que se vos besa ben, Rosalía, Brais. Brais, colla aquí este micrófono. Bueno, que vos parece? Regueifa, rapaces. Por que regueifa? Por que regueifa? Gusta vos? Admirades a alguén? Bueno, viñeron a enseñar Pinto e Lupe Branco. Sí. Somos así, de onde aprendimos. Sí. O sea, que despois de escoitar a Pinto de Arbón, encantou vos o que fixo. Sí, basicamente sí. E nada, nós unha vez fixemos o curso con eles dous, vimos que nos gustaba improvisar, que se nos daba ben, e dixemos, adiante. Anda. Pois pareceme moi ben, porque cousas que o mellor a xente nova nin sequera coñece, que dous rapaces tan noviños estén con estas tradicións, pareceme genial, aparte de que regueifar é complicadísimo. Complicadísimo, porque hai que improvisar, hai que estar aí avispados. Estamos desesando escoitar vos, rapaces, o escenario voso. Un aplauso. Gracias. Rosalía e Brais, do Colmeiro de Silleda, hoxe vimos regueifar, vimos facer boa festa. Primeiro, que tal estades? Espero que todo ben. Imos explicar regueifas e tamén seu leixa pren. Para poder continuar, sabedes que a regueifa 4 versos, 8 sílabos, riman pares, que beleza. Ven agora o leixa pren, a repetición do verso, precisamente o cuarto pra usalo no comezo. Pra usalo no comezo da seguinte, danos a seguinte copla, quen digo contrario minte. Proseguimos ca súa orixe, sabes onde ven regueifa, explicalémolo agora dunha forma moi sinxela. Regueifa é o pan de boda, no almorzo dos casamentos, uns convidados regueifan deixando a todos contentos.
Espero que entenderades o que a nosa regueifa, esta tradición galega chea de historia e de grandeza. Pido colaboración, dádenos 2 palabras pa que vexades a maxia sen decir abracadabra. Comezo con Pili e Tania, 2 cantantes galegas que son membros do xurado, mulleres moi estupendas. Podedes dicir 2 termos da vosa propia elección, vos decides se han rimar se vos sae do corazón. Falta outra, Pili. A outra decir a ti, non? Eu vou dicir galego e tamén idioma, ahora a ver que facedes vos con esas palabras. Hoxe está na tarde, Teño. Está na tarde. Eu viñen aquí a xuntos, regueifo no meu idioma, echa a lingua dos meus pais, o galego como mola. Agora toca ya Brais, ti podes meu compañeiro, regueifa como ti sabes, este o teu momento. Parabéns a compañeira, agora toca a min, Rubén dime 2 palabras, non as de Pili Pampín. 12, dulce 12, dite unha. Una palabra yo. Unha palabra. Dulce chocolate. Co que me gusta a min o chocolate. Non me gusta o chocolate, non me gusta nada doce, así vivo ben feliz, eu son chemas de deportes. Chico sano! Como acabades de ver, regueifa e variedade, improvisas no momento, impactas a mocidade. Por último, agradecer a todos os do programa, a Rocío, ao xurado, xuntos en directo gaña. ¡Qué chulo! Querías? Sí, imos facer unha regueifa máis. Ai, claro. Para dedicar. Claro. Que nos están vendo desde a casa que non puderon vir hoxe. Para eles? Sí, para eles. Grazas a Natividade, a Pinto e a Lupe Branco, a todos os compañeiros, especialmente a Brais Blanco. ¡Ole! ¡Qué bonito! Que chulo, que isto fagades ademais así entre compañeiros, non? Que o pasades ben, que facedes versos, non sei, que A mí vos pareceme pareceu? tan complicado requeifar que... porque hai que ter moitísima imaginación. Vos nos estudios seredes os lumbreras, os 2, non? Bueno... No viene al caso, no es el momento. Non vamos a tocar certos temas. As matemáticas non son tan bonitas No, bueno, eso no. como a canción. Oye, parabéns, Sí, felicidades, porque, como dicía antes, como vistes hai 2 segundos, a min dáseme fatal, o sea, o de rimar, o de memorizar, todo. Parabéns, sobre todo, por seguir as tradicións e por facelo tamén como fixestes, chicos. Moitísimas gracias. Pois sí, Rosalía, Brais, enhoraboa, como nos gusta recibir a xente como Candela, benvida. Moitas gracias. Asuntos. Candela, que ten esos referentes, creo, no R&B, non? A Amy Winehouse. Caramba. Vaso Temos grande. de todo. Sí, claro, non che valía... Candela, de onde ves? Eu veño de Vigo. De Vigo. E cantos anos tes, se non é moita pregunta? 17. Sempre che gustou cantar? Que? Si sempre che gustou cantar? Ah, sí. Eu dende sempre, dende pequena. Pero na tele é a primeira vez? Na tele? Creo que sí. Sí. Ai, pois non te acordas ti, miña reina? Pois, se vos parece, imos a escoitalas, Sí, xa, teño non? xeando. Claro. 7:13 da tarde, Candela, teu escenario a disfrutalo. Un aplauso moi forte. He left no time to regret. Kept his secret with his most saved. Me, I'm my head high, I'm my tears dry. Get on without my
I go back to her. Muchas gracias. ¡Buah! ¡Qué chorro de voz, Raúl! Wow. Además es que, claro, es que Amy Winehouse es mucha Amy. Claro, intentar llegar a esos niveles, pues qué te iba a decir, que es que encima lo has conseguido. O sea, estás metido fenomenal, tenía un rollazo espectacular y eso nos gusta a los jurados sentirlo desde dentro. O sea que, chapó. ¡Qué bueno! José Manuel, ¿qué te parece hoy? Ya no tengo palabras, ¿eh? Me las habéis agotado todas esta tarde, pero es que ya... Esto ha sido impresionante, los niños me han encantado, los bailarines me han encantado, está la cosa muy difícil, ¿no? Muy complicada, a ti no lo han... Pero el nivelazo es maravilloso. ¿Qué nuevas generaciones? Nos espera una Galicia, yo no me quiero morir, quiero ver todo esto. Yo quiero verlo. A mí me encantó un menón pil y tal, o a plomo co que chegou candela, eh? Sí, moi tranquila. Sí, moi tranquila. Fixeches a actuación moi ben, moi limpia, que eso a mí encantoume, e parabéns. Sí, a verdade é que ten unha voz super limpia, super doce, moi ben colocada. Felicidades. Vou decir unha cousa. Para min, de momento, creo que é unha das mellores voces que temos no concurso, eh? Moitas grazas. De nada. Pois, xa o dicemos, que o nivel está subindo, temos uns concursantes fantásticos. Xa temos preparadas as nosas seguintes concursantes, que elas fan gimnasia rítmica, chamanse Edurne e Lucía. Benvidas asuntos, veñen ademais acompañadas da súa profesora. En fin, entendo o seu referente, o seu pilar, pois para esta disciplina tan exixente. Benvida, rapazas. Hola, muchas gracias. Como estades? Moi ben. Con ganas de amosar aquí o que levades dentro no escenario de xuntos? Sí. A vosa mestre seguro que sabe que ensayan Sí. moitísimo seguro Sí, un montón de horas, sí. para chegar a este nivel, porque antes a nos ensaios nos deixaron coa boca aberta. Sí, pois traballaron un montón e seguro que van facer de maravilla. Pois estamos desesando velas. Edurne, Lucía, gimnasia rítmica tamén aquí en Xuntos Quero Ser Artista. Adiante, sorte. Nun tempo que late moi lonxano, contan as máis bellas do lugar, que era ben sexosa de alguén pra falar, e con eco foi topar. Mentres por 1000 horas conversaban, Zeus noutros 1000 peitos aniñou, era na busca dun ruín culpável, a eco castigou. Era fixo soar a nosa voz. Eco é como querer ser nunca logra, castigouse ni xa late a propia voz, e coa súa dor longe do temor facémonos eco. Eco é como querer ser nunca logra, castigouse ni xa late a propia voz, e coa súa dor míranos despois facémonos eco. Fais eco, fais eco. Fixo soar a nosa voz. Bravísimas. Temos que contar ademais que elas son irmáns, Edurne, Lucía, que non sei quen instou a quen a mergullarse nesta disciplina. Eu comecei, eu son a maior, teño 18 anos, e comecei cos 6 anos, e a miña irmá, pois, xa dende os 4, pois
gustoulle así o mundillo da gimnasia e quiso probar e aquí estamos. ¡Guau! ¡Qué bonito, ¿Sabes qué bonito este programa? Porque estamos acostumbrados sempre a ver concursos de cantantes en todas as cadenas, en todos os sitios, e aquí temos a oportunidade de ver gimnasia rítmica, xente que fai transformismo, xente que canta, xente que fai regueifas, o sea, que maravilloso. Se nos ve a xente que queira facer o que queira facer algunha habilidade, veñan a enseñárnoslas xuntos, porque aquí temos un escenario esperando para todos vos. É que é importante, José Manuel, ter ese escaparate do que fala Pili, que non é nada doado moitas veces na Me parece televisión. maravilloso lo que ha dicho Pili Pampín, estoy totalmente de acuerdo contigo en casi todo. y realmente me parece que la televisión, y más la televisión pública, como es la televisión de Galicia, tiene la obligación de premiar a gente como la que estoy viendo esta tarde, que se esfuerza por hacer algo. No puede ser que embrutezamos tanto las televisiones, que se hable de cosas que no tienen ningún mérito, cosas que hay gente famosa por salir en la tele por no hacer nada. Pues me parece maravilloso que apoyemos gente que para hacer esto que acabáis de hacer se necesitan muchas horas de esfuerzo. Eso hay que premiar. Mi aplauso más sincero. Pois non hai moito máis que engadir. Edurne, Lucía, moitas grazas por demostrarnos o que sabedes, o que valedes aquí en Xuntos. Vimos no nosos Xuntos, quero ser artista, unha tarde onde vimos regueifas, un transformista, nos teletransportamos a Nueva York e agora temos poesía. Vianey, benvida Xuntos. Gracias. Que temos unha poetisa, rapaces. Primeira vez no programa. Gracias. Por se faltaba algo hoxe no programa, Tania. Pois sí, a verdade é que sí, mira, isto nunca tivemos, así que... No, vai ser a nosa primeira poetisa, estamos desexando escoitala declamar os seus versos. Teu é o escenario, adiante, un aplauso. En inglés, alemán o portugués, en galego. Danme permiso os galegos, así como estou na súa terra e necesito beber, respirar e transpirar da xoiva que ven inclinada desde o mar, así necesito expresar o que a miña alma ten para cantar. Por ese celoso castelán dirá que a poesía nel mellor soará e interferirá desde a miña boca cando estea a aprender a falalo e a tinta da miña pluma amenazará con rematar. Direille que son linguas irmáns e recargarei a tinta a vello usanza, o que necesite para expresar o que a miña alma ten para cantar. Que é moi triste a soidade de andar polas rúas, que non te entendan, liberai esos versos e que non os poidan refuxiar. Ese verso é o que buscaba aquel home, esa palabra é o que necesitaba aquel outro, e se esa palabra é o que buscaba aquella muller, como lle hablaré de injusticia o que indiferente é? A poesía está viva se está na lingua de que na ve, non a quero matar só porque non saiba o ti ou o eu. Por eso necesito expresar o que a miña alma ten para cantar. Falar, falemos, que xa teño todos listos os sentimentos, o que vivín, estou a vivir o que a miña alma ten para cantar. Agora que falo en galego. Grazas. Liberades os versos, Vianey, qué bonito, ¿eh? Que ben falas galego para ser mexicana? Estoy aprendiendo todavía. No, pero está ben, eu penso que fixeches un... Eu quero che dar as grazas por facer poesía en galego. Canto tempo levas aquí en Santiago? Bueno, estuve en el 2019 cerca de 3 meses, ahora ya llevo 1 año y un poco más. Y pues encantada, y es una forma de agradecer a los gallegos, a la entidad gallega, al gallego mismo, y eso es. Pues moitísimas gracias. Gracias por traernos estos versos tan fermosos na nosa lingua. Qué poetisa, ¿no? Qué poetisa. Sí, además es que os voy a contar una anécdota muy graciosa. A mí por lo menos me hizo mucha gracia. Estaba una vez en un programa mío, Gloria Fuertes, ¿os acordáis? La gran poeta, claro. Gloria Fuertes. Y entonces vino después una querida, no voy a decir el nombre, pero una folclórica muy conocida y muy amiga mía, y dice ella, oh, qué buena entrevista, qué poema más bonito. Es que es una gran poetísica. Poetísica. Y ya cuando te he oído ahora decir una poetisa, dice, no se decía poetísica, era poetísica. Pois Vianey, esta poetísica, encantounos aquí a todos. Moitas gracias. Moita sorte na final de Xuntos Quero Ser Artista. Pastora... Pastora
fai a súa entrada triunfal, ponte por aquí, porque enseguida o noso realizador vai darche o plano para que ti nesa pantalla podas ver a nova pastora en directo. Muy guapa. Sí, me gusta. E mira que pastora era existente, que chegou dicindo, a ver que me fan. Para trabajiño le di a la mujer. Sí. ¿Cómo te ves? Mira que Pastora, estás guapísima. Muy bien, sí que me veo guapísima. Bueno, tampoco. Nunca te maquillas, pastora. No, ¿Por no. qué? Porque no me venden ya ni el producto. Dicen, no. ¿Qué quieres que Eso te no diga? puede ser. Sí. Pero ahora cuando se vea tan guapa, Claro, eu Ahora quero sí, ahora ya preguntarle me animarás, ya me para mañana a acá, la droguería me lo venden. Claro, pareces otra. Ah, A pues ver, sí, la verdad. Pareces tu hija. Que lle dicimos a tu nai? Dúas cousas. A ver. Unha que estamos para... Igual teño un irmán en 9 meses, cando chegues a casa, que cando chegues a casa e cheves a papá. E outra que, como dixeches ti, para a boda de Alicia non te maquillaches. La verdad que no. Entonces, Se casó mi hija y igual no está me un maquillé, pouco enfadada de él. Pero a peluquería irías, ¿no? Bueno, pero no así, a coger una horquilla aquí. Y nada más. Sí. Bueno, sí. É que pensar Las súa piñas. Sí. Muy guapa, sí, señor. Moi ben. Que ben. Déjate unha volta por aí, pastora. Pois maravilla, Déjate unha pastora volta. feliz, Qué o guapa, fillo por feliz. favor, ole. María, moitísimas gracias. Deixamos anunciado que se vos parece, Pili Pampín, compañeiros, votacións. Chegou o Como sempre, momento. facilísimo, Rocío, isto é maravilloso. Comenzamos, se vos parece, con Nerea e Miguel, os nosos bailarines do Bronx. Bueno, hoxe solo non recae en nós toda a responsabilidad que tuvemos dous padriños maravillosos que nos botaron unha man, a verdad. Vamos a ver, Tania. Ai, Dios Vamos a mío. dar votación para Nerea e para Miguel. Nerea, Miguel, gracias por achegarnos a cultura que nos trouxeste de hoxe. Eu vou vos a dar un 10, porque de verdade que aparte de que non coñecía o baile que fixéstelo de maravilla, e, bueno, nunca chegarei a bailar como a vos, por moito que intente. Rubén. Eu, rapidiño, encántame esa enerxía, esas caras que podes a bailar, o sea que eu douvos un 10. Buah! Pili, eu vamos a dar un 9. Moi ben, 29 puntos. Muy bien. Puntuación para Víctor Loreto Teto. A ver, Dios mío, que eu non me apaño con estas cousas, Loreto Teto, jústame moitísimo o teu nombre, Se ha vuelto a poner todo. Volveche a poñer todo? Ah, bueno, ti tiñas medo que che leváramos para a casa. Parada dixo que lle gustaba e Pili tamén, e dixo, vou levar isto, non vai a ser que me marchen cos Pero para todo casa. está en venta, Todo está, ti véndelo todo. Bueno, que enhoraboa por ese humor que ti lle pos, vale? Despois da semana pasada, o momento que vivimos contigo, verte hoxe así, a verdade é que é fascinante. Hoxe vou dar un 5, pero enhoraboa pola tua actitude. Aprobado. Muy bien. Rubén. Víctor, encántame que traias esta disciplina aquí, que nos fagas pasalo tamén. Eu vou a darte un 7. Moi ben. Muy bien. Notable. Loreto, Víctor, sigue pensando positivamente, que eu penso que o cambio da semana pasada veu que te fixeches máis arriba, máis hoxe noteino moitísimo máis, ves máis alegre, máis ti, que eu teño que recoñecer que xa che coñecía, e eu vou che dar un 6 esta tarde. Que ben, que bonito. 18 puntos para Víctor. Rosalía e Brais, os nosos regaifeiros, Tania. Dios mío, estaba escribindo regueifa porque non a sei improvisar. Olvídate. Mira, eu non sei regueifar, pero si sei puntuar, así que vou vos a dar un 7, porque sodes do mellor. Eu digo a nota directamente porque non sei regueifar. Eu doulles un 8. Pedazo 8 para os nosos regaifeiros. Rosalía e Brais, ao chegar a este momento sempre vamos co turbo, un 7. Levamos o turbo posto. Pedazo 7 para os nosos regaifeiros. Que emocionante esta cousa. Imos xa con esta voz que nos namorou da de Candela. Candela.
Candela, estiveches maravillosa, tes unha voz super dulce e se pasases mañán, non sei con que nos sorprenderías, pero gustaríame que te soltases un pouco máis. Ainda así, vouche dar un 9. Moi ben. Candela, eu xa dixen, creo que eres unha das mellores voces que han pasado polo concurso e creo que nos vas a dar coa túa voz candela de sobra aquí en Xuntos. Eu doute un 9. Moi ben. Candela, outro 9. Que pasada, 27 puntos, 27 Lucía puntos para Candela. Espérate que me salte unha folla. Gimnastas, rapaces. Buah, que nervios. Chicas, fostedes super sincronizadas, de verdade, a vosa disciplina é super difícil e vou vos a dar un 10. Buah. Pasada, Aplauso. Eu porque encántame que hayan... Eu non vi moita ximnasia rítmica en directo, o sea que agradezolle moito que viñeran. Dou un 9. Que ben, un 9. A mí me encantou. Un 10. Un 10. Para as nosas irmás gimnastas que se poñen, imos a recopilar un momento, porque esta é unha tarde de moitas emocións e esta cousa moi asustada. Nerea Miguel, 29 puntos. Loreto Teto, 18 puntos. Candela, 27 puntos. Rosalía e Brais, os nosos regueifeiros, 22 puntos. E queda por saber cal é a puntuación de Vianey, que se quere clasificarse precisa o menos 19 puntos. Esta cousa moi asustada. Tania, adiante, puntuación. Eu volvo a dar as gracias, vale, por achegarnos a poesía en galego con tan pouquiño tempo que levas aquí e por facelo tan bonito. Vou dar un 7. Eu outro 7 tamén. A ver, un momento. 14 puntos. Pili ten agora mesmo a chave, porque se queres volver mañá, Pili ten que darche 5 puntiños canda menos. Eu si me leva a México, eu tamén llevo... Eu 7 puntos tamén para ti, bonita. Moi ben! 7 puntos. Non me acordo. Remata o noso programa. Loreto Teto, temos que decirche adeus, pero foi maravilloso terte no programa, este momento divertido, verdade que sí? A todos vos, vémonos mañana, gran final de Xuntos, este programa onde disfrutamos todos os sábados e todos os domingos, porque a vida xuntos é moito mellor. Ata mañá! Dime tan solo una palabra que me devuelva la vida, que se me quede en el alma. Y cuando yo te veo, no sé lo que siento. Y cuando yo te tengo, me muero por dentro. Y más de ti yo me enamoro. Tú eres lo que quiero, tú eres mi tesoro. Ave María, cuando serás mía. Si me quisieras, yo te regalaría. Ave María, cuando serás mía. Al mismo cielo yo te llevaría. ¡Vamos esas palmas, chicos! Estos Xuntos, amigos. Ave María, cuando